De novo, estamos con todos vostedes. Damos a boa noite e a benvida a Gregorio Agís, portavoz do Partido Socialista no Concello de Pello. Señor Agís, benvido, como estamos? Boas tardes, moi ben, agradecido estar aquí. Bueno, encantados de... Bueno, estábamos comentando que a roda ás veces tarda un pouquiño máis, pero bueno, encantados de facer este repaso. Levamos, bueno, vai alá o 75%, dentro dun aniño, en maio do ano que ven, hai que examinarse. O tempo pasa, sí, a verdade é que foi... O tempo pasa moi rápido. Hai que examinarse. Que balance me fai vostede dende o Partido Socialista do goberno e da xestión municipal nestes 3 anos? Bueno, a ver, o balance é un balance de oposición. É evidente que hubo un cambio de goberno, non? Entón hai que contrastar o que se prometía coa realidade, non? E vemos poucos feitos, non? Vemos que a xestión non se compadece co que se decía na oposición, non? Na oposición se vendía unha acción de goberno que non se corresponde co que agora se demostra o actual alcalde dentro do goberno. Falaba de non pedir créditos, é o campeón dos créditos, falaba de outra maneira de gobernar, vemos que non hai un proxecto claro e definido, que senón que hai unha inercia onde se continúan coas actividades e con aquelas demandas que viñan dos últimos anos. Entón, nese sentido, vemos moita propaganda, moito vender, pero que na práctica eso non se corresponde coa realidade dos feitos. Non se plasma en proxectos concretos, non se plasma sobre a realidade. Entón, vemos efectivamente que o goberno actual ten moitas carencias, ten moitas dificultades. Entendemos que nos primeiros anos un goberno novo ten dificultades, pero vemos que efectivamente hai un déficit de atención ao espazo público, de limpeza, de mellora, de mantenimiento do noso municipio, que é patente e evidente que calquera o pode ver. A ver se somos capaces a ir, bueno, digamos que analizando todos os sectores e todos os temas importantes, pero refrescamos, lóxicamente, os datos á audiencia. O Concello de Pollo sobrepasa os 17.000 habitantes, e os resultados das eleccións municipais do ano 2023 foron Partido Popular 10, Partido Socialista segunda forza con 4 e Bloque Nacionalista, que gobernou durante casi 30 anos, conseguiu 3 concelleiros. Se lle parece, empezamos, e logo vamos entrando, se lle parece, empezamos polos orzamentos e un pouquiño pola situación, a foto de como está o Concello e a xestión económica. Si, a ver, nos últimos orzamentos, por exemplo, asociado ao propio orzamento, para facelo cuadrar xa iba asociado o crédito. Estamos a falar que ese era o quinto crédito, e seguimos por esa liña en menos de 3 anos. Logo, a propia intervención poñía de manifesto que había partidas de mantenimento que non estaban cobertas. Suministros, pavimentación, material eléctrico, unha serie de partidas que quedaban sin cubrir. Logo había un incremento notable no orzamento que non se manifestaba en inversión. Era un orzamento carente de inversión, donde tamén se integraban facturas que estaban pendientes de pago. E o propio crédito era para cubrir pequenas intervencións e facturas pendientes. Entón, nesa liña, é a preocupación vemos que hai un incremento no orzamento e vemos que non se plasma en nada novo. O que sí hai un aumento claro e moi significativo do coste do propio Concello, tanto en persoal como nas partidas de xestión do propio Concello. É dicir, o Concello lle costa a sí mismo moito máis hasta absorber ese 1.000.000 de euros que aumenta o orzamento. Entón, nese sentido, vemos que hai un problema entre ese balance do custo do propio Concello. Tamén se decía dentro da oposición o señor Moldes de que non iba a ter asesores, do coste do goberno, aquela palabra que tanto calou dos 3 alcaldes, transmitindo á poboación de que o custe daquel goberno era elevadísimo. O custe do goberno actual é moito máis elevado. E ademais ten máis asesores que o que tiña o goberno anterior. Por lo tanto, o Concello lle costa a sí mismo moito máis, porque ademais hubo máis incremento de persoal, ademais desas partidas que hubo que actualizar en canto aos salarios. Pero vemos efectivamente que esa falta de mantenimiento que notamos no día a día e que os veciños perciben, a falta de limpieza e a falta de atender precisamente esas cuestións diarias, se plasma no propio orzamento, porque as partidas precisamente que deberían dar cobertura a eses servizos están vacías, non se dotan orzamentariamente.
Estamos falando dos 16 millóns de euros, Sí. non? Máis ou menos. E imos á promoción turística, económica, que lóxicamente Pollo é importantísimo toda esta situación. Incluso metemos a Illa de Tambo. Fágame un paquete por aquí. Bueno, a promoción turística de Pollo non hubo Sendas, nada significativo, é dicir, é o que se atopou o actual goberno, non? A veces se vai a Fitur e se vende un proxecto de Pollo que é o proxecto que se atoparon, que está ben, é dicir, é o proxecto que se foi construindo nos últimos anos. A Illa de Tambo foi unha xestión socialista, as sendas litorais unha xestión socialista e os espazos verdes e as propias sendas fluviais tamén foi xestión que se foi mellorando nestes últimos anos. De feito, tiñamos, antes de abandonar o goberno, deixamos previstas completar todo o litoral. Era un proxecto de fondos europeos a través do Ministerio de Medio Ambiente que nada se sabe dele. Un proxecto moi ambicioso, de máis de 4 millóns de euros, que pretendía conectar Pontevedra con Combarro, cunha senda, iría de Pontevedra ata conectar con Lourido. Lourido xa existe, en Campelo xa conecta coa Seca e logo a Seca con Barro. E outro tramo que iría desde a actual senda de Covelo con Chancelas. Eso era un proxecto moi ambicioso que poría en valor tamén o espazo público, pon en valor a costa, permite acceder á costa e ao mesmo tempo xerar un mantenimiento desos espazos onde o propio mar vai acumulando restos, co cual se converte nun espazo accesible que se pode limpiar, as implicacións económicas que ten, as implicacións que ten para o turismo, pero ademais o que implica para a propia veciñanza, non? Que genera un espazo de esparcemento para camiñar, que cada vez ten máis demanda, e pon en valor o propio municipio, porque en moitos aspectos, en moitos ámbitos do noso municipio está de espaldas ao mar, entón revertería esa situación. Bueno, pois deso nada se sabe. Entón notamos un déficit en canto á execución destes proxectos que xa estaban encamiñados, como no caso de Tambo. Tambo foi un fito histórico conseguido polos socialistas que permitiu incorporar ao noso municipio un espazo a maiores de gran interés turístico, pero ao mesmo tempo interés patrimonial e que ten unha historia que contribúe de maneira moi significativa á personalidade do noso propio municipio. Bueno, pois está abandonado. Plan de usos? Non se aprobou o plan de usos, o único que se aprobou foi un plan de emerxencias, inicialmente, que todavía non se aprobou definitiva, non sei se se remitiu dende a Xunta ou non, pero na práctica ainda non se aprobou definitivamente. Se aprobou inicialmente e o plan de usos nada se sabe, o ENIL, que era un documento que quedou en marcha, tampouco nada se sabe, e o único que se fixo foi unha prospección arqueolóxica que fixo a propia Xunta por importe de 30.000 euros, creo recordar, que está moi ben, pero creo que é necesario facer máis cousas. O muelle, o embarcadero de Tambo está nun estado lamentable, perigosísimo, non? Hai que abordar eso xa, e logo botamos en falta que se está perdendo unha oportunidade histórica que os fondos europeos. Os fondos europeos rematan no 27. Pollo era un referente en fondos europeos. Eu tiña a obrigación, tiña o prazer de xestionar promoción económica que converteu a Pollo no concello que per cápita recibía máis fondos europeos, con proxectos importantísimos para o noso municipio. Depuradora, frente costeiro de Raxó, transformación de Xubiño, 1 millón de euros en luminarias, pabellón, iluminación e cuberta, transformación do ximnasio en envolvente térmica, cuberta do concello que habilitou unha planta maiores no noso municipio, estrada estrada de Campelo, a Escola Unitaria de Arén, por certo, a Escola Unitaria de Arén foi o único proxecto que quedou sin licitar. Bueno, pois o goberno actual montou en cólera que o tiñan que facer eles, que non tiñan fondos, que tiñan que buscar partida. Bueno, a única acción que tuveron que facer de fondos europeos o fixeron a regañadientes. E logo na práctica preguntamos, bueno, e canto xestionou este municipio desde que está o actual alcalde de fondos europeos? Nun contexto en todos os concellos falan de millóns de euros. Marín, Sanxenxo, Pontevedra. Marín recentemente leía que había conseguido 7 millóns de euros. Canto conseguiu Pollo? Canto xestionou Pollo? 0 euros. 0 euros. Estamos a falar de fondos europeos xestionados polo propio Concello. Cando falo de fondos europeos non falo de inversións da Xunta que poden ser de fondos europeos ou da propia Diputación. Falo de xestionados directamente ante o Ministerio. 0 euros.
creo que estamos perdendo unha oportunidade que non vamos a ter outra, donde moitos concellos aproveitan para modernizarse, para actualizarse, para conseguir un concello competitivo, aberto, que teña atractivo, que sea capaz de facer esas obras, esos investimentos que de outra maneira serían imposible porque implican un gasto moi elevado, e Pollo está desconectado desa oportunidade. Eso é claramente un déficit de xestión. E antes de que se nos quede atrás, saneamento e a depuradora que comparte Pollo con Sanxenxo. Sí, a depuradora é outro fito histórico que conseguiu Pollo. Levamos 40 anos esperando para a depuradora, que é competencia da Xunta de Galicia, que había un plan director con fondos europeos para desenvolvela en Sanxenxo, e a Xunta se desentendeu completamente. Fomos capaces de falar co Goberno Central e que asumiran a necesidade de abordar isto. Fomos capaces de negociar co Concello de Sanxenxo, co seu alcalde Telmo Martín, foron conversas e negociacións levadas a cabo por min, persoalmente co alcalde, donde resolvíamos o problema de Pollo e o problema de Sanxenxo, facendo un investimento que en principio iba a ser de 28 millóns de euros, coa licitación quedou en 24, donde o 50% se financiaba con fondos europeos e o outro 50% se financiaba o 70% o Concello de Sanxenxo e o 30% o Concello de Pollo, con un crédito blando de Aquaes a 25 anos. É dicir, unha oportunidade histórica con unha infraestructura de primer nivel, con todos os mecanismos de xestión que o señor Telmo se pode escoitar, que está encantado con este investimento. Bueno, pois o señor alcalde non está encantado, non? A degrada, ou se colgaba vídeos nestes canales que utilizan canales de internet que teñen falsos, e colocaba un vídeo co unha declaración dun membro do BNG en Sanxenxo que decía que quen vai a pagar isto. Quero dicir, non está contento. Se trata de degradar unha inversión que é histórica e necesaria para o noso municipio. Agora está generando tamén debate porque o bombeo de Raxó entrará en funcionamento en outubro, porque falta enchufala, xa está funcionando, porque a suministradora de enerxía decía que iba a haber a potencia suficiente e agora teñen que facer unha canalización que vale medio millón de euros hasta o transformador máis cercano. Bueno, pois Aquaes e o Estado está facendo ese investimento e entendemos que antes de outubro estará en funcionamento. E logo falta a fase 2, que é o colector de Lourido-Raxó, Laño-Raxó, que este tramiño que está un tramo que degradado, que era necesario mellorar, con un bombeo que tamén nos daba moitos problemas na praia do Laño, e que o metimos na fase 2 para que neste marco da mellora da depuradora se incluíra esa modificación dese colector que era necesario. E falamos de turismo, falamos de comercio, temos que falar de Fraga Moreira, do polígono. Como está iso? Minuto de resultado, información que teñen vostedes. Parece ser que o van a poñer en marcha, non? Eso é un suelo que da Xunta, inicialmente iniciou Xestur, fixo de facto algunha expropiación, alá por ano 2008-2009, se empezou antes, pero aí foi cando se desarrollaron esas expropiacións, e quedou, o prometeron que iba a estar funcionando no 2013, no 2015, a verdade é que nunca o fixeron. Nós xestionamos con Zona Franca a necesidade de desenvolver ese polígono, incluso chegamos a falar coa Xunta para que transferira ese suelo a Zona Franca e intentar impulsalo. Logo cambiou o goberno e a Xunta agora di que o vai a facer. Bueno, esperemos que o vai a facer. Dixeron que este ano iban a estar concluídas as expropiacións, acaban de licitar o pliego de expropiacións, polo tanto non van a estar as expropiacións. Eu me imagino que despois do lío que tuveron en Pontevedra co tema das expropiacións, onde pagan 2 euros metro cuadrado, dudo que o saquen, estou convencido que o sacarán despois das eleccións, espero equivocarme. E logo tamén hai unha cuestión. Unha cuestión importantísima para Pollo é fundamental, para o desarrollo económico do noso municipio. Unha bella aspiración e unha bella demanda de feito para todas as empresas e as grandes empresas que hai en Pollo. E para o futuro do emprego no noso municipio. De feito, o feito de que se retrasara tanto este polígono tuvo como consecuencia que unha gran empresa de pollo se fora para Barro, cousa que nos pesará eternamente. E logo, ademais, naquel momento o propio alcalde constituiu unha plataforma donde
freou o polígono de facto, donde 23 e 21 euros de expropiación lle parecía pouco diñeiro, non? Estaremos atentos a ver se agora como alcalde é o suficientemente coherente para exixir polo menos esa mesma cuantía máis o coste do IPC desde o ano 2008 hasta o 26, xa pasaron 18 anos, non? Eu me temo que esa coherencia que lle exiximos, pois, debería como alcalde, pois, ser un... non? Si naquel momento aquel prezo o levou a generar unha plataforma que como consecuencia bloqueou o polígono, creo que o razonable sería que na situación actual exixira un precio non inferior a aquel, non? Cando menos. Decíamos que 17.000 e pico habitantes, 17.500. Si, o último padrón eran 17.400. Por eso, máis ou menos, bueno, unha das aspiracións e unha das últimas prioridades que temos os veciños e que ten a poboación é o tema da vivenda. Como está? Porque parece ser que hai luz verde a finalización da urbanización esa do Pazo da Besada, que tamén levamos, non sei, 15, 20 anos máis ou menos aí liados. Que lle parece este proxecto e como tal? Porque estamos falando de 100 e pico de vivendas, me parece que son, non? Ou 50 e pico e logo hai outra fase de 150. Son menos, si son dúas fases. A ver, é un proxecto que leva desde o ano 2000, quero recordar, é fruto dun convenio onde se conseguiu o Pazo Besada, que no mandato anterior con fondos de Diputación conseguimos rehabilitar, polo tanto os servizos sociais se trasladaron ali nunhas condicións moito mellores, pero isto estamos a falar de iniciativa privada, estamos a falar que como consecuencia da coyuntura económica se desenvolven aquelas actividades que estaban que se machacaron naquela crisis. Efectivamente, e que eran daquelo que se denominaba o banco malo, e como consecuencia pois a inversión agora é rentable, polo tanto a iniciativa privada o expresidente do Pontevedra efectivamente desenvolve estos suelos, non? Hai outros casos, non? Están desenvolvendo vivenda pública. Pero claro, asociar a vivenda de iniciativa privada a un mérito municipal, pois a mí me costa velo desa maneira, non? Eu creo que é fruto dunha coyuntura, non? Nunha coyuntura económica onde hai moita demanda de vivenda, por lo tanto os promotores impulsan este tipo de iniciativas. E na vivenda pública, cal é a postura? Cal é a política que está facendo o Concello? Bueno, neste momento non coñecemos ningunha iniciativa neste sentido. Nin terrenos dispostos, porque Pontevedra, por exemplo, está facendo cantidad. Que é o que ten que facer, é dicir, hai un problema de acceso á demanda. Nos, de feito, presentamos hai un ano unha proposta ao Pleno, unha moción, donde falábamos dunha parcela que está nun entorno residencial en San Salvador, unha parcela para que se lle cedera gratuitamente á Xunta de Galicia para que desenvolvera vivendas como está facendo Pontevedra, aproveitar esos fondos que veñen do Estado e da propia Xunta para desenvolver vivenda protexida para que os veciños, a veciñaza, porque, claro, o custe dun piso é completamente fora de mercado, é unha cosa fora de mercado, non, realmente o mercado está loco, non? É dicir, os materiales son moi caros, a mí eu, pola miña profesión, os sei ben, e como consecuencia implica un coste dos pisos que fai que as familias normales non podan acceder. O que temos que impulsar desde as administracións ese tipo de... Pero de momento non hai iniciativas para todo o Concello? Non as hai e ademais votaron en contra da nosa proposta de ceder ese suelo municipal para a vivenda pública e votaron en contra, non? O BNG votou a favor, nós votamos a favor porque éramos os impulsores da moción e o PP votou en contra. Bueno, aí, antes de que me esquenza, a política, como están as relacións entre PSOE, PP, PSOE? Hai unha multa da DGT polo tema do carnaval que hai en Pollo, iso é verdad? Cal é a súa postura? Porque vostedes dicen que sí, o Concello parece que o nega, e logo parece que incluso que tamén lle acusan a vostede que na Diputación votan unhas cousas e que no Concello votaron. Está moi ben poder aclaralo, é unha gran ventaxa. Claro, para iso ben, non só para unhas cousas, sino para todo. Sí, vamos a empezar polo final. Por donde queira. Me acusan de que voto en contra, ben, hai un plan de infraestructuras que non é un proxecto para apoio, un proxecto para toda a provincia, e eu e algún compañeiro nos abstemos. E nos abstemos porque o presidente, lonxe de anunciar os concellos que reciben a subvención, anuncia aqueles
que a perden, non? Sen comunicarlle previamente. Por lo tanto, entendemos que é unha actuación caciquil. E como método de protesta, astémonos. E nos astemos, bueno, convén tamén no contexto no que estamos a falar. Recentemente o propio secretario do Concello non da Diputación non foi renovado por denunciar que se estaban facendo amaños na contratación. Un secretario que leva desde os anos 80. O meu voto vai asociado a esa protesta. En cambio, en Pollo, ao actual alcalde lle interesa decir que eu voto en contra dos intereses de Pollo. Que votou o alcalde en situacións análogas? Non? É un debate lícito. Non? Pois vamos a ver os plans de infraestructuras, o de Porense, por exemplo, e se abstén tamén. Non? Enseñamos as actas en pleno, están publicadas nas nosas redes. Home, entón, esa indignación a que se debe? É un pouco artificial, non? E logo vemos que votou o señor Ángel Moldes cando estuvo na Diputación por o Plan Concellos, 4 anos de Plan Concellos, que cada ano de investimento son 1.200.000, máis propostas de emprego, de eventos, actos, son 2 millóns cada ano, durante 4 anos. Que votou en todos esos Plan Concellos? En contra. Estaba o señor Moldes en contra de Pollo? Non lle parece unha actitude tremendamente hipócrita, non? Que se exixa aos demais e se penaliza aos demais por absterse cando un vota en contra. É ético, iso. E xa me esquecín da primeira pregunta que a mes me parecía moi interesante. O da denuncia da DGT. A denuncia da DGT. Polos carnavales. Perfecto. Nós como sabemos que existe esa denuncia da DGT? Nós levamos moito tempo pedindo acceso ao expediente. E despois de pedilo por terra, mar e aire, nos dan acceso. E nos dan acceso ao expediente, evidentemente, completo. E ali hai un informe donde relata que o día 23 de abril do 2026 reciben unha comunicación dunha multa da DGT. Vale? Entón, que fai o Concello? Yo plantexamos en pleno e non o negan, calan. Evidentemente, se hace eco a prensa deso de que quedan en evidencia, porque no pleno, evidentemente, non o negan, pero logo deciden pedirlle ao tesorero un informe donde di que non está en tesorería. Home, evidentemente a multa non está en tesorería. E se yo preguntan a servizos sociales, seguro que tampouco está. Pero nos poden tomar por idiotas. Non nos poden tomar por idiotas. Se de verdad quere demostrar que non existe a multa no Concello, se lle pide a Secretaría e se informa no Concello non entrou, non tuvo entrada. Se lle pide a Rexistro, en Rexistro non tuvo entrada. Pero pedirlle a tesorería, cando todavía non se dou orden de pago, todavía non se sabe se van a recurrir, pero nós estamos moi tranquilos porque a multa vai a salir, non se pode ocultar, a multa non se pode deixar nun caixón. Por lo tanto, nese sentido, estamos moi tranquilos. E o sabemos por un informe interno do propio Concello, integrado no expediente do propio Concello. Vale? Evidentemente, nós non somos tan suicidas como para lanzarnos así tan abertamente ao vacío. ¿No? Que necesita apoyo, señora Gis? Pollo necesita moitas cousas. Bueno, non sei se me pode valorar. Nos quedan un par de minutos e o último minuto ten que deixalo para que diga vostede o que quere, pero antes, non sei se a capital de Pollo sempre, non sei se foi a Caeira ou é a Caeira, non? Porque todo Pontevedra mira a Caeira, non? É o primeiro que se ve. Non sei se este proxecto, non sei se o que queira contar vostede. A ver, Pollo non ten unha capital, ten 5 capitales que se corresponden con... É unha gran dificultad que ten Pollo, que cada parroquia ten personalidade propia, ten autoestima como para considerarse o centro do Concello. Eso está moi ben. Ten a dificultade que ten, non te faz un evento en Marín ou en Sanxenxo, é o evento de todos. En Pollo esa dificultade é que cada evento de cada parroquia está máis disperso. E que necesita Pollo, me preguntaba? Pollo necesita moitas cousas, poñer en valor o que é, hai moitos recursos que ten o noso municipio que non están postos en valor. Antes falaba da importancia que ten poñer en valor a costa e os proxectos que faltan, pero tamén hai unha serie de sendas fluviales de moito interese que hai que impulsar. O monte, o 75% de Pollo é monte. Aí hai moitos recursos, non só arqueolóxicos, sino forestais que hai que poñer en valor e desarrollar. E logo hai un problema claro, evidente, de comunicacións no noso municipio. A relación que temos con Pontevedra é francamente mellorable. Hai que darlle continuidade
á variante norte. Temos un problema de atasco sistemático, a PO 308 está completamente saturada, pendente, por certo, da Xunta de Galicia, desas beiras rúas que están pendentes, porque Sanxenxo está completamente na mesma PO 308 resolta, pero Pollo sempre é o irmán pobre, non, digamos, da Xunta de Galicia. Temos varias necesidades. Hai que impulsar a industria, hai que impulsar a empresa. Temos un problema de desenvolvemento económico, non podemos vivir solo de servizos. Daí que o polígono sexa tan relevante, tan importante, porque hai que afincar poboación. Pollo leva crecendo poboación desde os anos 90, de maneira sostida. E dos poucos concellos, se analizamos incluso os da contorna, que é o concello da costa, é normal que creza. Bueno, Marín non é así. Correcto. Hai moitos outros concellos que non, pero Pollo sempre ten un crecemento sostido. É certo que tamén ten un impulso da proximidade coa capital, con Pontevedra, pero ten moito interés en paisaxístico, vinculado ao mar, ten moito interés que hai que desenvolver. Sanxenxo foi quen desenvolver un polígono de gran potencia e foi quen de desenvolver unha industria vinculada ao turismo moi potente. Pollo está pendiente dese desarrollo. É un desarrollo sostible, é dicir, Pollo non pode competir con Sanxenxo, porque ten outros valores, pero Pollo ten efectivamente valores vinculados coa natureza. Pero as singularidades son enriquecedoras, son complementarias, non son excluyentes. E, ademais, un turismo sostible, do cual Tambo pode ser a punta de lanza, o paradigma, a guía que articule esa política no noso municipio. E con barro e todo. Con barro, efectivamente. Entón, e a Caera, que é un espectáculo. Sí. O sea, todo é un espectáculo, vale? Pero eso, todo o que falamos non ten ningún sentido se non somos capaces de manter o que temos, de conservar o que temos, de telo limpo, de telo as beirarrúas coidadas, de ter unha preocupación polo conservación, polo mantenimiento, polo día a día. E me queda algo que é importante, non sei se temos tempo, que é o contrato de agua. O contrato de agua é un proxecto fundamental para Pollo, que ten asociado unha serie de proxectos que deixamos do mandato anterior, e vai a representar un incremento brutal do recibo da agua. Este é un cuadro que tiña o propio alcalde no pleno, e que conseguimos que non lo facilitara. Estaba un pouco reticente. Vamos a simplemente mencionar o que implica bares, restaurantes, peluquerías e hotéis. Pasarán de media de 36,29 euros a 337 cada 2 meses. Este é o cadro do alcalde, non é unha iniciativa municipal. Vivendas sin agua, é dicir, contraída propia, 15,32 a 42,73. Previsto para 27? Ou... Está en licitación o contrato, é un contrato co que non estamos de acordo con estas tarifas. Por eso, que pero todavía se ten recorrido, porque logo estes contratos tan importantes, as propias empresas recurren, se denuncian e logo se prolongan no tempo. Cando entrará en vigor? Pois non o sabemos. Bueno. Señora Gis, nun minutiño, diga o que vostede queira como resumen os veciños de Pollo nesta edición de Falemos, porque chegamos ao final. Bueno, que plantexamos unha alternativa a este goberno, unha alternativa que sexa capaz de ter unha capacidade de xestión maior, que sexa capaz de poñer en valor os recursos de Pollo, que sexa capaz de atender as necesidades do noso municipio, pero ao mesmo tempo que atenda o día a día. Temos un déficit no goberno actual moi importante de mantenimento e conservación do espazo. Hai unha deixadez absoluta que consideramos que se debe de revertir. Creemos que é moi importante que se poñan a funcionar as brigadas para atender este día a día. E non só é suficiente con facer festas e eventos. A política municipal ten que ter fondo, ten que ter intención, proxecto, visión de futuro, ten que ter un horizonte hacia o que avanzar para xerar riqueza e xerar que as persoas, os nosos veciños, teñan unha calidade de vida superior. E vemos que todo o esforzo se centra nas festas, no folclore e nos eventos, e se abandonan outras cuestións de moita relevancia, como son proxectos estratégicos que fagan o noso concello máis competitivo. Señora Gis, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Sempre un placer estar aquí. Moi boa noite e hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Gregorio Agis, portavoz do Partido Socialista no Concello de Pollo, con Ángel Rodríguez, portavoz e presidente desde fai nada máis un par de semanas do Partido Popular no Concello de Padrón, e con Tino Cordal, primeiro tenente alcalde no Concello de Cambados e portavoz de Somos Cambados.
A semana que ven, máis e mellor se posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saúdos. Adiós, adiós.